A gran banca desde hai moito tempo ten interés en facerse cas caixas de aforros, en facerse en definitiva no noso caso co aforro galego. O goberno central puxo en marcha procesos de privatización destas entidades financeiras no noso país, dende logo tamén que a iniciativa do Bloque Nacionalista Galego freamos o primeiro asalto. Fixémolo tamén tendo unha posición decidida en defensa do aforro galego. Neste momento o BNG sigue dicindo que o centro de decisión da Caixa ten que estar no noso país, que non poden perder o seu carácter social, que teñen que estar ao servicio da economía galega. Polo tanto, cando o goberno central, servindo os intereses da gran banca dos mercados financeiros internacionais, insiste en privatizar sí ou sí as caixas de aforros, o BNG non vai a quedar pasivo nin resignado. Nós, dende logo, decimos que é necesario parar este segundo asalto. Sabemos que é difícil, pero é posible paralo. Nese sentido, nós vamos a iniciar unha ronda de contactos con forzas políticas, con forzas sociais, para alcanzar unha posición galega na línea do que interesa a Galiza. Manter o carácter social, manter o centro de decisión, poñer o aforro galego ao servicio dos intereses da nosa economía. Polo tanto, oposición total, oposición frontal á política do goberno central. Nós, dende logo, dentro desa ronda de contactos, sí que demandamos xa, dentro desa demanda de posición, demandamos xa que o presidente da Xunta, dende logo, empece claramente a definir cal é a súa posición. Ou está por defender os intereses da banca ou os que poida ter o seu partido a nivel estatal, ou está por defender os intereses deste país. Esperamos que opte pola segunda posición.